Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Ánica Álvarez, que é membro da Asociación Limpia Arousa. Bos días, Ánica, Bo gracias por día, vir. gracias a Bueno, vos. contame un pouquiño como nacedes, como vos constituídes. Bueno, pois nós somos un colectivo de voluntarias, non somos asociación como tal, coñecémonos pois, durante a crise dos Pérez, que houve aí, bueno, xa vai facer un aniño, bueno, fomos coñecendo nas praias de facer diversas limpezas e decidimos xuntarnos para facer máis forza entre todos e chamar un pouquiño a atención sobre estas problemáticas que ao final é cousa de todos e que nos preocupan en moitos sentidos. E como de limpia está Arousa, entón? Pouco, non? Pois, por desgracia, a Ría de Arousa é unha zona maravillosa, pero que está moi sucia, en comparación con outras rías tamén. Por que? Porque hai moitísima actividade, tanto humana, turística, pesqueira, industrial e demais, entonces hai moitísimo residuo. Que é o que máis atopades normalmente? Pois de todo. Aquí hai varias vertentes, non? O tema dos residuos, temos os residuos domésticos, que é todo aquelo que, bueno, pois tiramos polo váter, polo inodoro, todo o que vai polas alcantarillas e demais, entonces hai que nos atopamos desde os bastoncillos dos oídos, que atopamos por centos en cada limpeza, pero por centos. Unha vez creo que chegamos a contar 600 palillos dos oídos nun cachiño moi pequerrecho. Aplicadores de tampóns, bueno, de todo un pouco. Colillas, supoño que tamén é do que máis aparece, Colillas aparecen moitísimas, eso, por desgracia, a xente está acostumada a tiralas no chan, é un problema moi gordo porque son moi contaminantes, pero aparecen por milleiros. De feito, creo que me querías enseñar unha pequeniña mostra, non? Do que atopades. Xa trouxen aquí unha mostra moi pequerrecha, que é isto. É un resumo de que nos atopamos. Outra cousa que aparece moito, bueno, aquí temos tapóns, colillas, bastoncillos dos oídos, os chupa-chups, que a veces se confunden, e biosoportes tamén. Os biosoportes son estas peciñas, que, bueno, hai de moitísimos tipos, tamaños, cores e demais. Estos xa non son residuos domésticos, estos son residuos industriais que proveñen, bueno, estamos facendo diferentes estudios, porque, bueno, nós somos un colectivo de voluntarias que nos xuntamos para limpar, que está moi ben, pero non é a nosa finalidade. A nosa finalidade é, pois, concienciar, o primeiro de todo, a xente, empresas, institucións e demais, porque cada un ten a súa responsabilidade, a súa parte de responsabilidade nesto, vamos. Limpiades, pero que o que Sí. pretendedes é máis ben concienciar é o que falta moito, non? Concienciación na xente de que a playa non é un vertedeiro, basicamente, das súas cousas. Nin a das praia, empresas. nin as rúas, nin nada. Porque limpiades só praias, non? Ou tamén ríos, non? Sí, Centrades vos en praias. a ver, nos centrámonos máis en praias, a nosa lideira, pero tamén actuamos tanto a nivel de rúas, chamando un poquinho a atención cando vemos cousas que hai que chamala, montes, ríos e demais. Ao final o que nos interesa é que o medio ambiente este limpo. Entonces, bueno, pues eso por un lado está esa labor de concienciación e demais, e por outro lado facemos tamén estudios, colaboramos con organizacións como Surfriders, por exemplo, que é unha ONG, onde teñen unha labor increíble, a verdad, e o fan moi ben, e o que fan son estudios, fixeron cos peles, que foron os que, bueno, eles e máis xente foron os que levaron a Europa toda esta problemática e conseguiuse facer novas normativas para que esos residuos non viaxen desa forma e non volvan a pasar estes accidentes. Tamén están facendo estudios co tema dos biosoportes. Estas peciñas apareceron pois, en Francia, en Dinamarca, en España e demais, pero aquí na zona da Ría de Arousa é un problemón e cada vez están aparecendo máis, sí, porque están aparecendo por milleiros. É dicir, un sitio onde a mellor antes se atopaban 4 ou 5 salteados ou na ría de tal apareceron uns pouquiños, aquí aparecen por moreas. Entonces estamos moi enfocadas nese tema estes últimos meses. E sabese de onde veñen, quen os tira? Proveñen de diferentes sitios, por un lado, depuradoras de auga, que todo o mundo non sei que non se utilizan, bueno, creemos que sí, que en algunhas se empregan, piscifactorías tamén, tamén aparecen en, bueno, en acuarios, por exemplo, entonces, por que salen afora?
ese é o tema, non? Pois pode ser porque estén mal almacenados, que se teñan en sacos ao aire libre, que voen co vento, que se caian ou demais. Pero creemos que tamén hai un problema a hora de xestionar eses circuitos onde se empregan, porque estes se utilizan en tanques de auga, augas residuais, augas sucias, e para facer a depuración, bueno, pois empreganse estas peciñas que onde se fijan as bacterias que van a comer esa materia orgánica, non? Entonces, se salen afora, quere decir que eses circuitos non están ben, ou se están mercando augas sucias e contaminadas tamén con esos biosoportes ao mar, os ríos e demais. Dentro de Arousa, observades que algunha praia sexa máis sucia que outras? Sí, hai puntos conflictivos. Por exemplo? A zona de Vilaxoán, por exemplo, estuvemos actuando, pero a zona de Vilanova, por exemplo, tamén é unha zona que está moi mal. En Cambados temos algún punto tamén crítico, na zona de Castrelo, por exemplo, Catoira, que estuvemos hai pouco facendo unha limpeza aquí coa xornada que fai a Dega, de limpeza de ríos. Fomos a Catoira e ali era un auténtico vertedoiro, por exemplo. No Grove tamén hai puntos conflictivos, bueno, tamén depende das mareas, das correntes e demais, onde estemos sumidoiros tamén, pois hai zonas bastante complicadas. E eses residuos, recollédelos e despois que facedes con eles? Onde os levades? Pois estamos facendo unha boa colección. Pero o que procuramos en todas as limpezas, separar todo o que recollemos, entonces, pois, os biosoportes, palillos de bateas, que ese é outro tema gordo tamén, pois todas esas cousas clasificámolas, levamos unha contabilidade en cada sitio, cantas aparecen e máis, para despois poder facer, pois, ter datos cos que poder traballar e poder buscar solucións, que é o noso cometido. E despois todo o que sexa reciclable, pois vai os envases, o contenedor amarelo, residuos de pesca, pois van ao punto de recollida de residuos de pesca. E despois tamén estamos intentando colaborar con algunhas pequenas asociacións que fan, reciclan esos materiais tamén, e buscarlle outra vida a esos plásticos. E como vos organizades? Cantos sodes ahora mismo? Cada canto facedes limpiezas? Vale, pois nós somos 3 persoas, somos tres mulleres aquí da zona, eu son de Cambados, as miñas compis son unha de Vilagarcía, outra de Caldas, vivo aquí en Vilagarcía ahora. Limpar, nos limpamos sempre, porque é inevitable, cada vez que vamos a dar un paseo, limpamos. Claro, iba a preguntar se despois non podes nin pasear tranquila se estás sempre estás recollendo, non? Non, eso xa vas pola rúa mirando e xa che vai o ollo de formación xa profesional. Pero, procuramos xuntarnos, temos aí un grupiño de WhatsApp onde todos os voluntarios que queren participar están metidos, vamos avisando e procuramos facer mínimo unha limpeza grande así o mes e despois todas as cousas que surxan, pois aí estamos. Claro, vos sodes 3, pero efectivamente estades abertas a voluntarios e quen queira ir pode unirse, non? Hai moitísima xente que está colaborando con nós, pois a mellor nos xuntamos 20 persoas tranquilamente nunha limpieciña e pois toda a xente que se queira sumar, nos brazos abertos. Teñense que anotar nalgún sitio ou simplemente aparecer ali e xa está. Con que aparezan é suficiente, pero nas nosas redes en Limpia Arousa poden mandarnos un mensaxiños, metemos no grupo e así pois coordinamos as horas e todo eso. Quería te preguntar tamén se notastes un aumento de darvos a coñecer a raíz de que Sara Carbonero colaborou con vos, non sei como a encontrastes, foi casualidade, non? Encontrastela por aí en Carril. Non foi nada planeado. Claro, creo que foi en Carril ou por aí, non? Encontrastela. Sí, que hai xente que nos di, es de Sara Carbonero. Es de Sara Carbonero. O día que salí no Ola. Pero eso foi totalmente aleatorio, improvisado e sin máis. Estábamos facendo, foi unha das nosas primeiras accións como colectivo. Participamos no Colillatón, que organiza Surf Riders precisamente a nivel internacional, nacional. Unha limpeza simultánea, pois de 1 hora, en diferentes puntos da península. Entón, nos anotamos, sin maiores pretensións, lógicamente, e nos xuntamos ali uns cantos voluntarios, estuvemos limpando nunha praia en Carril, unha praia que estaba limpa, aparentemente, pois xa pasaran as máquinas o día anterior para, por se acaso, había lixo, retiralo e que non salira en público, vamos. Sí. Despois, cando estábamos rematando xa,
dixemos, ostras, pois está aí Sara Carbonero. Bueno, pois se quere vir a facer unha fotiño con nós, pois mira, sempre nos axudará a dar un poquinho de visibilidade. Ela que é unha persona moi concienciada con todo, a verdad que é unha magnífica persona, pois pedimos unha foto e ela, con toda a súa xenerosidade, dixo, non, a foto non, vamos a gravar unha entrevista e nos debo a coñecer e vamos eternamente agradecidas por eso. Notastes algún cambio a raíz de aí? Que máis seguidores ou mellor, ou máis colaboración? Bueno, quizáis un pouquiño máis, pero nos é unha carreira de fondo que non queremos vincularnos con cousas, é unha anécdota sin máis, pero bueno, cada día estamos formando máis xente, demais, o sea que, bueno, moi contentas. Tamén se quería preguntar, porque hai unha nova norma ahora, supoño que estades ao tanto, sobre as tabacaleras, que van as obligar como a facerse responsables da xestión dos residuos das colillas, pola cara que me pos, non estás moi... Bueno, creo que tamén... Non estou moi ao tanto, como dices. Sí, como tamén financiar pois limpiezas que xeren pois os residuos das colillas do tabaco, non sei se estades ao tanto disto. Non descoñecía, verdad? Non sei se é algo recente, imagino. Sí, creo que é algo recente, sí. Pois, bueno, alégrome. Espero que non sexa só unha acción de greenwashing, porque ao final... Hai moito deso greenwashing, ti crees? Lavado de cara, digamos, das empresas. Sí, hai moitas empresas, pois, vale, que están contaminando durante todo o verán e de repente pois contratan unha empresa para que limpe a praia durante media hora e xa está, con eso xa solucionaron o problema, e non é así. Non, algo que ten que facerse pois con leis, isto creo que é unha lei, non? O primeiro de todo neste tema é nós como cidadáns, como persoas, o que temos que facer é non xerar residuos. Eso é o primeiro. Despois, a partir de aí, pois todos os que se xeneren e demais, pois tentar reducilos ao máximo e levar accións concretas para que eso non ocorra. Pois, bueno, se van facer limpezas e demais para recoller colillas, nos agradecidas da vida, pero o primeiro sería que a xente se conciencien e deixar de tiralas ao chan, eso é o principal. Non costa nada levar un cabicheiro no bolso, no bolsillo, hai agora moitísimos modelos, pois eu no bolso sempre levo unha destas, que é a que ten Surf Riders, que é super chula, unha latiña, apretas, abres, cerras, e daqui non sale nada, nin cheira, nin nada. E tamén temos ora esta, que é unha xente que fixeron unha cabicheira, que está moi guai, que isto está feito tamén con materiais reciclados e reciclables, entonces aquí isto vas expandindo, tes sitio aquí para un montón de colillas aquí dentro, un buratiño, metes aquí dentro e cerras. É o mesmo, nin cheira, nin... Onde se poden comprar esas cousas? Para que a xente se anime? Mira, isto, cabicheira.com, creo que, bueno, buscades cabicheira en Instagram e ali xa vos teñen o enlace para a páxina. E Surf Riders tamén teñen na súa páxina web, tamén as teñen á venta. Xa que... É fácil, non é moi complicado. No. Bueno, xa para ir rematando, preguntarche cal sería a próxima limpeza que tedes así en mente, ahora mesmo? Pois estamos aí barallando, porque estuvemos a semana pasada en Vilaxoán, estamos limpando un espigón, que é máis complicado que as praias. Sí, as praias, bueno, non ten moita dificultade, pode vir calquera persoa, ademais, porque, bueno, ao final é un sitio llano, limpias, e tal. Nos peiraos, no que son os espigóns, é moi complicado, porque teñen acumulado residuos de hai 30 anos, 40 anos, estamos atopando cousas de arqueoloxía total. Que pasa? Que son un montón de pedras con moitísimos recovecos que ali se foi metendo de todo e ali queda e ali seguen entrando máis cousas. Entonces, bueno, eso xa é traballo duro. Xa fixemos 2 xornadas aí, ainda que nos queda. O sea que, bueno, seguiremos insistindo nesa zona. Seguiredes ali en Vilaxoán, no? Seguramente seguiremos facendo máis limpeciñas ahora este mes ali en Vilaxoán, a ver se conseguimos acabar aí, deixalo un poquinho decente. E que máis temos pensado? Bueno, nos faltaría en Cambados, tamén temos unha zona aí ao lado do Muiño da Seca, que está en unha zona tamén de por mareas, tamén se acumula moito lixo desde fai moitísimos anos. E, bueno, aí seguimos. Moi ben, pois ánimo, porque tedes traballo, por desgracia tedes traballo, porque supoño que a ilusión sería non ter que existir, non? Exactamente, sí. Que eso é un colectivo que preferiríades non ter que existir. Exactamente. Nos o principal sería que estivera todo limpiño, que ojalá chegue ese día. Pero, mentras tanto, pois nos toca insistir, concienciar e seguir adiante. E sí que é certo que a xente que ven as limpezas,
ou que polo menos nos ve, que ainda que os fagan pola súa conta, que nos encantadas da vida de toda a xente que fai pola súa conta, e a veces nos mandan, mira, hoxe limpamos aquí, e nos vamos orgullosísimas, vamos, eso é o mellor de todo, o mellor regalo, a mellor recompensa é esa. Pero, bueno, hai que seguir, e toda esa xente que ven as limpezas con nós, despois é xente que non vai tirar residuos ao chan, porque sabe que costa recollelos. Supónse que non. Entonces, esa labor, despois tamén se transmite ao resto da familia, ademais, bueno, ir creando un poquinho redes, tecidos, de conciencia. Bueno, que todos o fagamos un poquinho mellor. Exacto. Bueno, pois moitísimas gracias, Ánica, por vir hoxe ata aquí, e moito ánimo co traballo que tedes por diante, e gracias polo traballo que facedes, que é para todos, ao final é para todos. Bueno, e moitísimas gracias tamén a vostedes por estar aí, vémonos moi pronto na próxima entrevista.